Moi boa xente, que tal? Como andamos? A verdade é que bastante ben contra todo pronóstico, porque fun sacar sangre hoxe e normalmente cando me fan así unha analítica, pois estou toda a mañá como recuperando, pero debeu ser o zumo de naranxa que lle mandei, máis o café, máis a tostada e xabón con tomate que me activou e aquí estamos. Vou vos enseñar hoxe o que ven sendo o meu hobby últimamente, que é basicamente a produción en Ableton. Este ano propúxenme aprender e desarrollarme como produtor, pois máis do que xa o estaba facendo, eso, aumentar o tempo dedicado a isto. Vou enseñar o que para min é unha das funcionalidades, máis grandes que ten este programa, polo menos que eu sepa, hasta onde eu sei, que é basicamente, aplicado á música electrónica, que é o que estou producindo eu. A utilización de samples. Con samples refiero a calquer audio que teñas, que graves, procesalo e utilizalo ao teu gusto en función das túas necesidades, logo. Así que, eso, vou enseñar o que é o meu hobby, o que máis, ou casi o que máis tempo lle dedico na casa, polo menos, ou, no meu tempo libre. E nada, vamos allá. Apetéceme facer este vídeo, que pasa? Non pasa nada, non pasa nada. Se o vas disfrutar igual. Veña, vamos. Bueno, isto é Ableton, un programa que se utiliza basicamente para producir música, combinar diferentes tipos de sonidos, sexan teus ou propios do programa. Xa veremos que aquí hai diferentes tipos de instrumentos, tipos de sonidos e demais. Hai unha amplia gama de audio aquí. E basicamente vou vos enseñar o que levo feito hasta ahora. Este é un proxecto que está en curso. A miña idea este ano é facer un disco, un EP, 3-4 temas, xa verei. E pouco a pouco pois ir aprendendo e ir consolidando este disco, non? Vou vos enseñar, este proxecto, este mini proxecto que aínda non está acabado nin de broma, vamos. De feito, casi non está nin empezado, diría eu. E vamos ir desglosando e para chegar últimamente, a esta parte que é a que me interesa. Pois isto vou explicar rapidísimo, xa veredes. Basicamente, low end, que é como as frecuencias graves do tema, non? Creo que xa non fai falta nin decir que o tema é de techno. Compónse basicamente do kick, procesado con un filtro, con un drum bass destes, e con ecualización bastante básica. Isto combinámoslo co bass, que é basicamente un tambor con erosión, overdrive, amplificador, tal, e a combinación pois son así. Vale, seguimos coas percusións, que basicamente se compón de unhas congas e uns hi-hats, unhos platillos, punto. Uniconga. Este é o sonido original, con este procesamiento son así, añadindo un pouco de eco, de delay, e un pouco de reverb, moi pouco. Sigue a Uniconga 2, que isto casi non lle fixen nada, metiñe un pouco de reverb e unha ecualización moi básica e así sona. Vamos con Multiconga, que esta sí que mola moito, dai unha capa por debaixo ao tema, super chula. Aquí, ao final non randomicei. Como que sonan, un dos golpes sona como un pelín máis alto que os outros dous, non? Isto con cascos, obviamente, o vades notar máis. Co altavoz do móvil, a verdade é que non sei como se vai notar, pero aquí nos cascos aseguro que vai un pelín por encima Isto basicamente añadiño un corpus. Este é como un simulador de materiales. É como que a este sonido lle das sonido de marimba, sonido de membrana, sonido de tubo. É un metiño de plate. Era o que mellor me sonaba. Ves? E todo sonan así. Pois agora vamos cos hi-hats. Hi-hat 1, que basicamente é un shaker, as míticas. O hi-hat 2 é o mismo, pero é un shaker moito máis cortiño, algo máis agudo. A combinación dos dous é esta. E despois metinlle basicamente o sonido do hi-hat 2, do hi-hat 1 e do hi-hat 2, graveino e dinlle a volta. Polo que a combinación dos hi-hats enteira é esta. Faltame aquí o tin 1, sonido bastante corto,
Creo que isto todo é da librería, bueno, estos son samples meus, pero, bueno, meus descargados, que descarguei, pero a maioría son sonidos de Ableton. E despois está o Team 2, que é con bastante delay, con overdrive que amplifica aí. E a combinación, ahora sí, de hi-hats e congas, o que son as percusións para min, que igual non estou etiquetando ben, pero para min é isto, son así. E isto, combinado co low end, pois son así. Bien, que máis? Melodía. Isto, bueno, teño creado, pero teño que darlle unha volta aínda. A melodía basicamente compónse de a melodía grave e a melodía aguda. Basicamente utilicei o Snake, que é como un secuenciador super utilizado na produción de música electrónica. Isto na melodía grave e isto na melodía aguda. Combinación das dúas. E son así. Pero ahora vamos ao importante, as atmósferas, que isto para min é eso, o que viña a enseñar, tío, o que creei. As atmósferas sonan así. Compónse desta atmósfera, que é sacada de un sample que collín de Context, que é un produtor espléndido. Metino no Granulator, calquer audio que lle metas aquí, arrástralo e podes empezar a xogar con el. Todo isto combinado con aparatillos de Ableton, overdrive, amplificador, ecualización, tal. Isto transporteino a 16 semitonos, puxeno máis grave, basicamente, e sona así. Esta é a primeira atmósfera. Sona así como super oscura, parece como unha tormenta, non? Esta é a segunda atmósfera, que esta molou moito facela porque, bueno, é outro sample de Context, metinlle overdrive, metinlle un amplificador no modo boost, subiñe un pouco aos agudos, gustábame como que rasca un pouco, non? E isto metinlle panning, que é basicamente que tú cando tes uns cascos postos, o sonido vai dun lado ao outro. Entonces, creei aquí unha automatización que é basicamente cando o sonido vai por aquí, mantense nun lado do auricular, e cando ven por aquí fai o efecto paneo a lo loco. Empeza nun lado. Mola moito. Todo combinado. Isto, obviamente, non o exportas e a tomar polo saco, sabes? Isto o que faz con ele é despois facer o traballo de arrangement, se chama, que é basicamente colocar estes sonidos en orden para darlle forma ao tema final. Ahora ven a parte que para min é a hostia, que é basicamente a utilización dun sample de Saturno, que haberá moita xente que o conozca, moita outra non, pero basicamente é Saturno falando no mercado de primavera. O sea, este audio cheguei de sacar sangre e dixen, tío, hai que meterlle algo de Ferreira, tío, o sea, esta canción ou algo. Entón, collín un vídeo que hai en YouTube do mercado de primavera, que está próxima a fecha, xa está aí o mercado de primavera. Unha entrevista que lle fai Cachín no mercado de primavera. E sona así. Pois claro que sí, E que tal? Ben, de puta madre. Levas por aquí moito tempo, que? Que che parece este mercado? Unha maravilla. Sí, Sí. Parece un pouco fiel ao que eran antes. Sí. No, isto gustaríame velo, pois, durante 5 anos todas as semanas. Todas as semanas. Sí. Vamos a acabar reventados. Sí, é igual. Bueno, Saturno sabe todo o mundo que é demasiado jefe. Collín este audio, saquei fragmentos deste audio, cachos, digamos así. Pois, durante 5 anos. Baixeille 8 semitonos a cada audio. Pois claro que sí. Todas as semanas. Vale, algúns apliqueilles como un filtro que ten aquí o drum rack por defecto. Basicamente eso. Metinlle overdrive, metinlle delay, metinlle trémolo a full e metinlle un pouquiño de reverb. É unha ecualización básica. Entón, agora, o rollo é ir pintando e ir creando como unha atmósfera hasta, pois bueno, crear algo chulo. Aquí isto fixeno ahora mismo de forma aleatoria total, igual hai que darlle unha volta, pero basicamente o audio de Saturno pode chegar a participar na produción dun tema de techno. Espléndido. Sonaría así.
Obviamente, ya hai que dar unha volta. Igual hai que escoller mellor a combinación de cada audio, logo. Igual este aquí non cadra tan ben como a este, hai que ir revisando. Pero bueno, isto é basicamente o meu hobby últimamente. Poñerme a cacharrear con todas estas funcionalidades que ofrece o Ableton, ¿no? Así que nada, espero que vos molara o que dice todo o mundo. Si has llegado hasta aquí, que sepas que te aprecio. Un placer enseñarvos todo esto. Stay tuned porque este ano quería sacar a miña primeira recopilación de creaciones en Ableton, o primeiro disco, en Somiux, obviamente. Así que nada, un saludito, buena mañana ou buena tarde cando escoites isto, e hasta logo.